Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo ao pleno ordinario correspondente ao mes de decembro. Punto primeiro, aprobación se procede do borrador de acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de novembro de 2025. Aprobada por asentimento. Punto segundo, dar conta da resolución dictadas pola alcaldía e os seus delegados. Punto terceiro, señor secretario. Punto 3. Proposta de aprobación do outorgamento das distincións de Ferrolado ano 2025 e insignias de ouro do Concello. Pois de acordo coas resolucións da Xunta de Voceiros, elevamos a proposta ao Pleno para a entrega das distincións do ano 2025 no Día do Patrón da cidade, que, como saben todos e todas os membros da corporación, Ferrolado do ano será dona Esperanza Piñeiro de San Miguel e insignias de ouro do Manuel Luace Rodríguez a título póstumo, don Andrés Gabarres Cajiao, don José Martínez Vidal e dona Celestina Martínez García, dona Ana Isabel Bello Platas e dona Teresa Valcarce Graciani. Votamos, votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto 4. Proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Bueno, se vos parece ben, podemos tratar os puntos 4 e 5 nunha, porque total son pouca cousa, Pero bueno, se alguén ten algún inconveniente... bueno, pois benvidos a todos e a todas, boas tardes, benvidos a este pleno navideño, xa o último pleno do ano. Rematamos o ano 25 con moitos retos cumplidos e daremos a benvida ao 26 con moitos máis retos por cumplir. Queda moito traballo por facer. Non hai que confiarse porque, bueno, queda moito traballo por facer nos vindeiros anos e a única maneira de cumplir os nosos soños é remar todos xuntos. E remar xuntos na mesma dirección. Fan falta todas as mans. Aquí non sobra ninguén. Nos necesitamos todos e todas para avanzar e facer realidade o Plan Ferrol 2030. Eu traigo posta a chaqueta das festas, esta que ten un pouquiño de brillo, porque, bueno, o certo é que hai moito que celebrar, non? Ferrol por fin avanza e Ferrol por fin desperta. Deixamos atrás os enfrentamentos e deixamos atrás a tristura e o derrotismo. E por fin miramos a Ferrol, ao Ferrol do futuro. E por primeira vez, dende que eu era unha rapaza, que, bueno, xa choveu un pouco, miramos o futuro en Ferrol con ilusión, con esperanza e con feitos. Brindaremos dentro dun rato todos os concelleiros e concelleiras da corporación e xa digo, temos moitos motivos para brindar. Brindaremos polo derribo histórico da muralla, brindaremos porque Ferrol crece e brindaremos por estas fechas, fechas que sempre son familiares e veñen a vernos pois fillos, amigos e familia. Moi brevemente, pois, nestes dous puntos traemos unhas facturas que xa foron aclaradas na Comisión de Contas. Unha factura de 350 euros, que foi dun pedido do 24, unha factura da campaña de Entroido que entrou con retraso e pagámola agora. E traemos tamén a proposta para regularizar a situación relativa á xustificación e aboamento do convenio de colaboración entre o Concello de Ferrol e a Universidade da Coruña para a creación e regulamentación dunha cátedra institucional de Arqueoloxía e Educación Patrimonial. Esta cátedra tiña a chega municipal para os exercicios 22, 23, 24 e 25. No 2022 houbo unhas discrepancias, tramitouse o convenio do 2022 con reparo de intervención porque había uns descuadres nos importes. Resoltas as discrepancias e cuadrados os importes, pois resolvemos e habilitamos o crédito necesario e suficiente para pagar o importe que quedaba pendente do 22
máis esas anualidades completas correspondentes ao 23, 24 e, por suposto, tamén a chega deste ano 2025. Polo tanto, a suma total de todos estes anos é de 46.525,80 euros. E por tratarse de exercicios xa pechados, pois por este motivo ten que vir a aprobarse no Pleno. Sen alargarme máis, procedemos á aprobación dos recoñecementos extraxudiciais, se así o teñen a ben, para habilitar crédito e poder pagar estas partidas xa definitivamente. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Bueno, pois boa noite a todas e a todos, felices festas. Señor Sanjurjo, non sei se xa brindou antes de empezar este pleno, ou ben está opositando a ser paje de Papá Noel, con esa mensaxe de amor e paz, que realmente difire moito da realidade que estamos a vivir nesta cidade. O que estamos a traer aquí únicamente un par de facturas, unha dun evento que non seguiu os trámites legais oportunos, que é unha mala xestión do goberno, e outra dun convenio coa universidade onde tampouco o goberno local cumpriu o seu cometido. A mí parece moi ben que bote fogos artificiais, pero creo que non é nin o momento, nin o lugar, aínda que esteamos en datas navideñas, non quero facer de Grinch, pero realmente creo que non procede pois facer un mitin electoral o día que estamos todos aquí para celebrar un Nadal que realmente hai que distinguir o político do festivo, que parece que vostede non é quen de facelo, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, boas tardes. Non tiña pensado intervir, pero a señora Sanjurjo parece que nos anima a isto. Bueno, xa vexo que lle aplaudiron todos os periodistas presentes na sala, todo o público, a ese discurso grandilocuente que fixo. Pero bueno, utilizar 2 puntos de 2 facturas que non se pagaron, dunha factura dun convenio que non se pagaron no seu día para facer un mitin político, botei de menos que non nombrara Pedro Sánchez, de todas formas, Pois me parece, a mí me dá vergonza allea, yo digo sinceramente, señora Sanjurjo, porque vostede é a concelleira de aquí deste concello, e o que ten que facer é expoñer os seus argumentos e explicar por que estas facturas non se pagaron. Non vir aquí a decir que todo que desde que vostedes gobernan todos somos felices e todo é maravilloso, porque non é certo. Mire, eu estou ansioso por saber a execución presupuestaria deste ano. A ver que nos conta daquela, a ver se nos conta a mesma milonga que nos contou hoxe, ou a ver se nos conta outra cousa, porque a execución presupuestaria é o que demostra se este goberno fixo cousas ou non as fixo. E xa lle digo eu que vai ser mala. De todas formas, non estaría de máis que nos explicara por que o convenio da Cátedra de Arqueoloxía non se pagou ningún ano, porque a explicación que dou, bueno, pois foi lixeiriña, vamos a decirlo así. E, por certo, lle faltou decir Feliz Navidade no seu discurso. Boas tardes. Moitas grazas. Señora Sanjurjo. Por un pouco, por responderlle o señor Fernández Beceiro, no? Señor Fernández Beceiro, non me tire da lingua, porque se non falo de Pedro Sánchez, de verdad, non é por falta de ganas, créame. Entón, bueno, xa dixen que as dúbidas respecto a estes puntos quedaron aclaradas na Comisión de Contas que convocamos a tal fin. E non me gustaría ter que cantarlle esas 40 nestas fechas. Ao fin e ao cabo estamos en Navidad, tampouco me gustaría decirlles que deixen de vivir do conto, porque contan contos que, en vez de ser de Navidad, parecen máis de Halloween. Os ferrolanos se cansaron dos contos. Levo 2 anos e medio neste pleno invitándolles a sumarse ao proxecto de transformación da nosa cidade e 2 anos e medio invitándolles a remar todos xuntos, E vouno facer tamén hoxe. Ferrol nos necesita a todas e a todos. Xa remato. Deixen de intentar frenar o avance de Ferrol e póñanse a traballar polo Ferrol de futuro, que xa é unha realidade. Moitas gracias.
votos podemos los votar conxuntamente, non? Os 4 e 5. Votos a favor, en contra, abstencións. Os puntos 4 e 5 son aprobados por 13 votos a favor e 12 abstencións. Seguinte punto. Punto número 6. Proposta para a corrección de erros do acordo adoptado na sesión plenaria de 25 de setembro de 2025. Punto na orde do día número 4. Ten novamente a palabra para a presentación desta proposta de corrección de erros a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois trátase moi brevemente, non? Trátase dunha corrección de errores aritméticos e de transcripción, previa a inscripción no rexistro mercantil correspondente, pois o notario exixiu unha corrección na transcripción do acordo. Considerando que a raíz da súa elevación a público a practicar polos órganos xestores da sociedade, advertíronse, pois como digo, erros de transcripción e aritméticos. Onde poñía 5 de xuño do 2024, ten que poñer 5 de xuño do 2025 e logo uns erros aritméticos nunhas cantidades e nos importes dos decimais a engadir. Sen ánimo de estenderme máis, posto que se trata, como digo, solo de corrixir estes erros de transcripción, pola nosa parte podemos proceder á votación. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Pois continuando coa dialéctica navideña, decir que isto é a consumación do aguinaldo a Socamex, onde toda a cidadanía de Ferrol pois, lle vai doar unha parte importante dos seus tributos a esta empresa privada. Nada máis, e grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. Ben, nos neste punto imos votar en contra da proposta, non polo feito de que vostedes se confundisen nun punto ou nunha coma na transcripción do expediente, sino por o que significa desde o punto de vista político e desde o punto de vista económico para esta cidade. Mais aló das grandilocuencias e os discursos valeiros de contido que estamos xa case que acostumados en este pleno municipal por parte do goberno local, creo que este tipo de propostas nas cales o que se está a pretender é salvagardar as contas e a viabilidade económica dunha empresa rescatando a parte privada despois dunha xestión nefasta que producto de decisións que teñen vostedes tomado en este mandato e en mandatos anteriores e que, ademais, se suma a unha deriva iniciada desde que vostedes chegaron a este goberno en este mandato tendente a incrementarlle os tributos aos veciños e veciñas desta cidade e que, para rematar, pretenden acometer un baleirado das arcas, das contas e dos petos dos veciños e veciñas desta cidade de preto de 5 millóns de euros. Creo que, cando menos, deberían vostedes explicar cal é o futuro que vostedes pretenden adoptar para esta empresa producto das decisións que están tomando hoxe, rectificando os erros producto de decisións que tomaron no mes de setembro, porque a realidade é que, máis aló de que vostedes están a decidir, a realidade sigue sendo a mesma, e non están vostedes a resolver o problema, sino que o están a meter debaixo da alfombra. Insisto, independentemente de que estemos aquí por causa das decisións que vostedes tomaron, e en concreto en todo o que ten que ver coa xestión da depuración nesta cidade, creo que esta decisión, que, como digo, tomaron no mes de setembro, non ten máis obxectivo que sair dunha situación que é moi probable que se volva a repetir non pasado moito tempo. E isto son debates que deberíamos ter en este pleno municipal con algo máis de profundidade que as palabras que creo que todos e todas empezamos a asumir xa como valeiras de contido por parte do goberno local. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, e aproveitando, as datas nas que estamos, pois desexarlles bo Nadal a todos e todas os membros desta corporación.
Bueno, pois efectivamente, eu creo que aínda que hoxe pois simplemente se trata dunha corrección de erros de carácter formal, señor alcalde, eu sí que creo que en relación con Emafesa deberíamos de ter un debate en profundidade, non? Creo, como xa teño dito, que, bueno, a situación de Emafesa agora é similar a que tiña os pasados exercizos. Nós non imos aquí a facer pois ningunha mención ao que xa se ten debatido, pero sí que vamos a lembrar dúas cousas, non? A primeira, que nestas contas, como exercizo de carácter puramente instrumental e económico, pois nos imos abster, non imos, dende logo, a poñernos o voto en contra destas contas do ano 2024, como si fixeron vostedes reiteradamente ao longo de 8 anos, pero sí que creo que temos que ter un debate serio, pois para saber exactamente cara onde se dirixe a empresa mixta de augas, non? Eu creo que vostedes levan 3 anos gobernando, se tiraron 8 anos sistemáticamente traballando en contra da empresa mixta que tiñamos en Ferrol, e creo que agora temos a legitimidade e a obriga de saber cara onde vai Emafesa. Teño dito en moitas ocasións neste pleno, tanto cando estábamos no goberno como agora, que creo que o futuro de Emafesa debería de ser pois unha empresa íntegramente pública na que as decisións en relación coa auga se poderán tomar nesta cidade e que ese instrumento servira para prestar un maior servizo e, dende logo, garantir o abastecemento e a depuración de auga nas mellores condicións para veciños e veciñas. Este debate non o hai. Pasa como todas as cousas pasan nesta cidade e ao longo desta corporación. Pasa por riba, non se debate, non se fala, non sabemos cara onde nos diriximos. Dende logo, creo que vostedes o que sí que tomaron foi unha decisión non compartida por ningún dos membros desta oposición, por ningún dos grupos, que foi, pois unilateralmente incrementar o prezo da auga. Foi a súa decisión, pero creo que agora toca saber si Emafesa vai a seguir sendo unha empresa pública xestionada nesta cidade ou non. Eu sei perfectamente que isto vai convenio a convenio vencido ano tras ano, pero me gustaría saber que perspectivas teñen vostedes no momento no que remate pois esa práctica, non? Eu quero saber que vamos a facer coa empresa mixta de augas nos vindeiros anos, que vai a pasar a partir do 2030, porque en todo caso, faga o que se faga, deberíades estar estudando xustamente agora. Eso non é solamente unha cuestión desta corporación, trascende esta corporación, vai a, de algún xeito, pois, condicionar o futuro económico da cidade de Ferrol e, sobre todo, pois, creo que os grupos da oposición temos o dereito de saber como enfoca este goberno o futuro de Emafesa. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Pois pasamos á votación. Votos a favor da proposta. En contra. Abstencións. Ben, a proposta é aprobada por 13 votos a favor, 5 en contra e 7 abstencións. Seguinte punto. Punto 7. Proposta de aprobación. Se procede das retribucións dos distintos órganos directivos do Concello de Ferrol cuxos postos están reservados a funcionarios de administración local con habilitación de carácter nacional. Concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde. Pois tamén, moi brevemente, non? Este punto foi explicado xa na Comisión de Contas. Por facer un moi breve resumen, como establece a Lei Reguladora das Bases do Réximen Local, as retribucións dos órganos directivos funcionarios teñen que ser aprobadas en pleno. A nova RPT, que entrará en vigor o 1 de xaneiro, despois de 25 anos de retraso, básase nun sistema de retribución por puntos. Neste punto se trata a proposta de determinación do réximen retributivo dos órganos directivos do Concello de Ferrol habilitados de carácter nacional. Este acordo entrará en vigor, como digo, con efectos o 1 de xaneiro do 26 ao entrar en vigor a nova RPT.
RPT, recordo, que foi aprobado pola maioría aplastante das representacións dos traballadores no seu órgano correspondente. Procedemos, pois, á aprobación desta retribución e presentamos unha emenda in voce porque, o viernes pasado tivemos unha mesa de negociación na que, por unanimidade, todos os representantes dos traballadores e o goberno chegaron ao acordo de incrementar o valor do punto de 54,20 a 55,09 para en aras de incluir o 2,5 da subida salarial. Polo tanto, as diferencias, se teñen actualizadas, son un pouquiño máis das que aparecen aí. En vez de 43.855,64, pois pasan a ser 44.952,03. Entonces, pois xa digo, froito da Mesa Xeral de Negociación Extraordinaria que celebramos o día 9 e que resultou por unanimidade das 4 forzas sindicais máis o goberno. Grazas. Señor Suárez. Moitas grazas. En primeiro lugar, creo que toda subida salarial, en primeiro lugar, din que hai un refrán, que vostede moi de refráns, señora Sanjurjo, que el roza hace el cariño, non? Algo así. Evidentemente, compartir espazo de traballo cos habilitados nacionais fai que se misture o día a día laboral co día a día persoal. Non, en tanto, eu querería dicir que calquera subida salarial, por moito que vostede presuma de esa aplastante unanimidade, debera pasar por unha mesa de negociación e que eu saiba, esta subida dos 878 puntos aos 1.100 con ese 2,5% non pasou por unha mesa de negociación, é unha decisión que vai a marxe da mesa de negociación sindical. Creo que cando menos, cando estas decisións se toman, deberán trascender o ámbito plenario e dar conta delas nesas mesas que vostede celebra e que teñen tanto consenso. Por lo tanto, gustaríame nos coñecer se as organizacións sindicais son conscientes de que esta subida implica porcentualmente en salario unha subida salarial moito máis ampla que a que lles corresponde aos curritos, por decirlo de alguna maneira máis coloquial. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Si pode, señor Sanjurjo. Pois nada, señor Suárez, isto é a RPT e antes non se comunicaba no pleno efectivamente, pero agora sí, por transparencia, o comunicamos ao pleno. Non obstante, tivemos unha comisión extraordinaria de contas na que non fixo vostede ningunha pregunta. Tivo ocasión de se tiña algunha dúbida, algunha valoración, algunha dúbida do valor punto, pois facela a pregunta e non fixo ningunha. De todas maneiras, foi vostede 4 anos alcalde desta cidade, algo que todos os ferrolanos recordan, e ferrolanas, recordamos todos, e polo que vexo non se acorda ou non entendeu nunca como funcionan os órganos democráticos en este concello. A RPT non se negocia no pleno, nin se negocia en comisión, se negocia nas mesas de negociación que celebramos máis que suficientes. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Igual a miña capacidade de expresión de emisor a receptor se corta a canle de comunicación polo camiño. Eu que lle estaba preguntando é se esta suba salarial a 4 persoas foi cuestión de negociación na mesa onde se negocia toda a RPT, que é a mesa que ten lugar coas organizacións sindicais. Non falei nin de comisións, nin de plenos, nin nada deso. Brevemente, si vamos ao tema exacto que acabamos antes. Pois máis breve non podo ser.
as retribucións dos directivos non se negocian por lei, señor Suárez. Antes me dixo que a ver se o mellor eu levaba xa unha copiña, eu non bebo cando traballo, non sei, a mellor a copiña atrae vostede posta. O deixo aquí. Señor Suárez, brevemente. Bueno, creo que estamos en datas navideñas, eu dixen un brindis, non unha copiña, Sí. e creo que eso un pouco pasar do límite do debate democrático. Así que pido, se é posible, señor alcalde, que chame a orde a súa concelleira. O mesmo un brinde que ven aquí con unha copiña. Nada, simplemente, bueno, nos en este punto poderíamos votar a favor sin problema, pero que nos vamos a abster porque a señora Sanjurjo, que nos ven aquí a dar leccións de onde se negocia RPT, de onde se falan estas cousas, pois hai que decirlle que neses órganos onde se negocia RPT e se toman acordos, hai que informalos nas comisións correspondentes. E esas cousas non se están facendo. Por lo tanto, nosotros neste punto nos vamos a abster. Tampouco entendín ben que era esa proposta in voce, que non sei o que quere decir, se vamos a aprobar algo máis ou non vamos a aprobar algo máis, nos gustaría que nos lo aclarase. Moi ben. Bueno, pois vamos a deixar o tema do brindis todos a parte. O mellor entendir mal, que quería desengadir algo máis na proposta. Non. Eu, si lles parece, A emenda. si lles algo- parece, está enmendado. Enmendado porque alcanzouse un acordo negociado con todos os sindicatos para chegar a un valor punto que actualiza o da RPT, e isto forma parte da negociación de RPT. E do negociado. Están incluídos estos postos na RPT, como saben todos os membros da corporación, perfectamente, e negociados dentro do volume que se negocia para todos os traballadores exactamente igual. Votamos. A ver. Pido que se retiren as palabras da señora Sanjurjo. Tiramos todo o que ten que ver con brindis para evitar que efectivamente non vai a ser que por estar en Nadal aínda vayamos a ter un problema de mala interpretación. Pero xa digo, creo que é importante clarificalo. Isto forma parte da RPT, antes non se comunicaba e agora se comunica. Formaron parte sempre, todo o personal municipal forma parte da RPT que se negocia. Creo que isto de primeiro. Votamos. Votos a favor. En contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 13 votos a favor e 12 abstencións. Seguinte punto, señor secretario. Punto 8. Dar conta da aprobación das memorias justificativas de Cáritas Diocesana Mondoñedo Ferrol e da Asociación de Síndrome de Down Teima Ferrol referidas ás subvencións nominativas 2025 ao beiro do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ferrol 2024/2026. Isto foi presentado na comisión, non sei se hai algo que aclarar. Pois pasamos ao seguinte punto, porque, por desgraza, aínda que estemos no mes de Nadal, este non é un mes, desgraciadamente, no que non teñamos que lamentar tamén vítimas mortais por violencia de xénero. Para dar conta das mesmas, ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas gracias, señor alcalde, e moi boa tarde. Efectivamente, un pleno máis, o último pleno do ano, temos que lamentar asesinatos de mulleres a mans de sus parellas, exparellas, dos seus maridos, ¿no? Concretamente, as mulleres que vamos a nomear agora, unhas delas foron asesinadas neste mes de decembro e outras en novembro, pero non tivemos coñecemento hasta agora. Elas son María Victoria, de 60 anos de idade, Concepción, de 25 anos de idade,
María de los Ángeles, de 45 anos, Oriana, de 29 anos, Rosemary, de 39 anos, Jennifer, de 30 anos, Sayuri, de 36 anos, Natividad, de 48 anos e Bouchat, de 36 anos. He de dicir tamén que dos delas tiñan fillos pequenos. Concretamente, Rosemary, dos nenos de 3 e 8 anos, e despois tamén Bouchat, de unha nena de 3 anos. Lamentamos, como non pode ser de outra maneira, e amosamos, por suposto, a nosa máis absoluta condena destes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio ás súas familias e ás víctimas. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, señora concelleira. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 10. Proposta de aprobación de participación no Plan de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Postplus Adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Política Social e Inclusión. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos, a todas e feliz Nadal tamén. Bueno, como xa se propuso na comisión da semana pasada, isto é a subvención que ven a través da Diputación neste ano con un presuposto de 64.877,84 euros. O que vamos a solicitar é o reforzo de persoal. Como sabedes, na proposta de presuposto este ano Política Social aumenta considerablemente o presuposto para as necesidades máis básicas das familias vulnerables, para emergencias sociais, agasallos, becas de comedor e demais. E o certo é que, bueno, aquí se falou anteriormente pola miña compañeira da RPT, e tamén vai a aumentar os traballadores, pero mentras tanto, os traballadores precisamente da área de política social, pero mentras tanto sí que é importante o reforzo de persoal precisamente porque a población vulnerable está aumentando na nosa cidade e para poder darle axilidade aos trámites deste tipo de axudas necesitamos puntualmente un reforzo de persoal. Esperemos que o voto sea favorable por parte de toda a corporación. Moitas grazas. Alguna intervención? Ten a palabra a señora Martínez. Sí, grazas, señor alcalde, e boa tarde, compañeros e compañeras de corporación. Simplemente para un pouco lembrar, non, o que se... Perdón, señora Martínez, que non a vin, señora López. Pois, perdón que a interrumpa, pero para manter a orde, señora López, ten vostede a palabra. Moitas grazas, moi boa tarde, noite a todas e todos. Bueno, dende o noso grupo incidir un ano máis na importancia deste POS, máis que non creemos que sempre que vai destinado ao persoal de reforzo sexa máis idóneo, xa que o reforzo, aínda que for necesario, non é máis que un parche que solventaría un problema uns meses para que non, pero que non amaña o problema en sí. Como vostede xa di, hai que facer unha RPT, vostede xa levan un par de anos que xa podería terse feito, de todas maneiras, pois este POS debería servir para outros proxectos que de outro xeito tampouco se fan. Entón, pois, indicar que, aínda que se xa benvido, vostedes teñen ferramentas para destinar máis persoal. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Agora sí, señora. Sí, bueno, pois non vou repetir o que xa tiña dito. Nos imos apoiar esta proposta, pero sí que me gustaría subliñar, no, que era o que estaba comenzando a dicir antes, que recordar que a propia concelleira da área repetiu ata creo que foi en 3 comisións e plenos, non? Que, bueno, pois o que comentaba tamén a compañera do BNG, non? Falaba deses partes, falaba de incrementar as axudas, falaba de outras accións dirixidas á poboación vulnerable. E o certo que levamos 3 anos no que son vostedes os que levan exactamente a mesma proposta canos, e penso que nun momento ben diferente que o que tivemos cando foi, por exemplo, a pandemia e o impacto que tivo no eido social, non?
O certo é que pensamos que existen outras alternativas, creo que hai que explorar outras opcións, ser un pouco, non sei, ser máis imaginativos contando coa realidade que temos no noso municipio. Bueno, pois penso, por exemplo, en facer unha unidade o mellor dirixida a persoas migrantes que son as que en boa medida están incrementando dunha maneira importante o noso padrón por primeira vez en moito tempo nestes últimos anos e, por tanto, xa digo, nós imos apoiar esta proposta por coherencia política, pero dende logo creemos que sobre todo, tendo en conta que eran vostedes os que estabades en contra de incrementar ou de utilizar esta partida para incrementar o número de traballadoras sociais, bueno, pois que fagan o que se supón, ¿no?, que hai que facer cando se goberna e se pensa ao contrario que traer outras propostas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Moi ben, pois vamos a votar, se lles parece. Votos a favor. En contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 22 votos a favor e 3 abstencións. Seguinte punto, señor secretario. Punto 11. Proposta de aprobación da modificación das tarifas de taxi de aplicación urbana para 2026. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Seguridade e Mobilidade. Moitas grazas, señor alcalde. Acerca destas tarifas da suba proposta pola Asociación de Taxis, xa se deu conta en comisión. Solicitouse pola oposición que se aclarara o punto que aparece na folla número 3 acerca da suba do suplemento dos vehículos de máis de 7 plazas. Así o fixemos, solicitamos á asociación que mandara novamente o papel aclarando. Queremos facer unha emenda en boche aquí, que xa foi mandada aos grupos. Na folla número 3, no punto número 3, abaixo, añadiríase que solamente se aplicará cuando los clientes ocupen más de 4 plazas. Teño unha copia aquí, se a quero secretario, para que se lla pase. Sí. Foi mandada xa a todos e foi aprobada, bueno, creo que co apoio de todos, non? Solicitaron esta aclaración, está aclarada. Moitas grazas. Señora Purriños. Sí, moitas grazas, moi boa tarde e noite xa casi, moi boas festas tamén. Nada, simplemente anunciamos un voto favorable, como ben dixemos na comisión, pero sí que nos gustaría destacar, pois, bueno, esa necesidade desa ordenanza, da cal tamén falamos nesa comisión informativa, para simplemente saber e facer unha correcta regulación do servizo, porque a realidade é que actualmente se queremos coller un taxi nesta cidade, pois o tempo da garda non é moi curto, que digamos, sobre todo en altas horas da noite, en horario nocturno e demais. Entonces, bueno, telo en conta, valorar esa ordenanza que sea dunha maneira urxente e nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Montero. Boa tarde, señor alcalde. Grazas a todos. Boa tarde a todos e a todas. Importante o tema do taxi. Imaginemos que daqui para adiante no taxi. Lamentable a decisión que tomaron en contra do apalpador. É lamentable que sempre estén en contra das nosas tradicións, non? Indo do taxi, nos, sin ningún problema, hai unha suba pequena que non chega máis ou menos o IPC, que é o que sube, como di vostede, quedou aclarado iso, entón nos vemos de xustiza que se poida subir eso, e sobre iso nada máis e grazas. Moitas grazas. Señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, simplemente para, por unha banda, agradecer que se tivera en conta a proposta que fixemos dende a oposición. Creo que, aínda que sexa só unha pequena emenda neste texto de xustiza, que intentemos que este complemento só se aplique cando se utilicen todas as prazas ou cando se superen o número das prazas normales do vehículo.
como xa comentamos na comisión, a cuestión fundamental e a cuestión de fondo neste asunto, como así solicitamos, e nos dixeron que estaban traballando nesta nova ordenanza. Como xa tivemos a oportunidade de participar na suba de tarifas, como xa lle dixemos na comisión, estamos a disposición, polo menos pola parte do Grupo Socialista, para colaborar nesa redacción da ordenanza que, por outra banda, nos gustaría poder participar para poder cumplir con unha parte das nosas obrigas, que, por unha banda, fiscalizar a labor do goberno, pero tamén queremos recordar, como xa se tivo en conta neste punto, incidimos sobre eso, que tamén representamos a unha importante parte da cidadanía desta cidade e queremos, de alguna maneira, poder influir, non só fiscalizando, no futuro desta cidade, no momento na posición política que nos puxeron os cidadáns e cidadás. Por lo tanto, nada máis que dicir que vamos a votar favorablemente e tamén pois desexarlles, xa que estou, me sobran 3 minutos, felices festas a todos os compañeros e compañeras de corporación. Moitas grazas. Votamos. Votos a favor. A proposta é aprobada por unanimidade. Pasamos ao último punto de rogos e preguntas. Non se formulan, pois non para vostedes, que tamén, senón se hai algunha persoa, parte dos que estoicamente están no público, pois finalízase o pleno desexando un feliz Nadal. Levántase a sesión.